non é un acto moi familiar, non queremos que quede só nisto, que saíamos de aquí e xa está, xa puxemos o noso grau de area a panificadora, xa podemos estar tranquilos, se non queremos que sexa o que pode ser o inicio, un dos tantos inicios que ten tido esta cidade para conseguir acadar algo respecto a este edificio. Unha cidade sen memoria existe como cidade. Todo vai desaparecendo nun lento proceso que esgalla da propia alma desta cidade e a súa xente. Nada queda, nada, para as xeracións futuras de nós, do noso pasado. Quizáis no futuro sobrevive algún deses símbolos espurios postos aquí a colar nun intento por crear unha nova identidade que encha o valeiro deixado. Pero por canto tempo? Seguindo o noso comportamento, chegarán outros que deixarán esmorecer eses falsos símbolos ata a súa extinción, para despois volver a forxar outros novos, que volvan a cubrir ese valeiro identitario. Ou pode que tan só fagan para deixar a súa propia pegada no vano intento por non morrer de todo. Sexa dun modo ou outro a cidade, hermosamente caótica, medras en un puntano que asís, a súa referencia histórica, un nevoeiro de verbas descoñecidas polos estranxeiros que en lá residen. Sen esa áncora, como pode elementarse o sentimento de parte dun todo? Cada nova xeración esquece a anterior, cometendo os mesmos erros mentres a cidade, inocente reo da nosa ignorancia, sofre as consecuencias. A panificadora foi un deses puntais que forneceu os bandullos de miles de vigueses. Foi unha desas industrias que aínda respiran na punta do bico de moitos dos nosos anciáns, igual que a Metalurxia, a Casamar ou Álvarez, entre outros. Nunha cidade que optou por un modelo industrial deixando na cuneta con tiro na caluga o noso pasado celta, románico e incluso tardomedievo, ben podía ter a consideración de manter polo menos a lembranza deses fósiles industriais que marcaron o lume futuro de vir da nosa comunidade. A reutilización dun edificio como da panificadora no lugar onde se encontra sería sen dúbida un gran acerto, ademais dunha mostra do compromiso das nosas autoridades coa nosa cidade e o seu pasado. Representaría un signo inequívoco do compromiso de todos coa mesma e cos nosos levanceiros. Teríamos na súa figura a forza que crease o nexo de unión tan necesario entre a nosa aposta industrial e a nosa historia cultural, nunha cidade que por perder ata perdeu o idioma de seu. Pouco queda xa en Vigo de Vigo. A casa auga estampa en branco e negro de fermosísimos soportais mollados por esa ría cada vez máis afastada. Que é o que quedará de nós? Quen somos nós? Que lle deixamos aos nosos fillos? Un profundo e enorme valeiro? Bueno, isto é a proposta e vou a ler dous poemas. Un deles é meu e outro é de Manuel Curros Enríquez, que me pareceu moi axeitado o novo xiro que queremos tomar nos encontros, A panificadora é un tema que tratamos hoxe, pero que, en conversas que mantivemos, queremos